como estás? Moi ben. Enhoraboa, semifinalista. Grazas. Que forte, a verdade, como te sintes? Pois nerviosa, con moitas emocións, porque xa chega ao final. Uxía. Cando apareceu o meu nome na pantalla dicindo que era unha das semifinalistas, o primeiro que fixen foi preguntarme: mereces estar aí? Pero eu creo que sí, ata a semifinal por lo menos creo que merezco chegar e demostrar o que son unha vez máis, así que moi feliz e con nervios porque xa chega ao final. Uxía. Na gala pasada levei o 12, pero así como chegou, se foi, o sea, chegou e foise. Estades todos a cero. Que significou para ti este percorrido con tantos altibaixos? Para min foi un reto totalmente, tanto psicolóxico como físico. Neste tempo do programa, mentalmente cambiaron moitas cousas e moitas maneiras distintas de ver a vida. A parte da miña vida personal cambiaron moitísimas cousas. Creo que aprendín de cada persoa un pouco. Bueno, pois imos comezar, pero antes eu quería saber que te levou a ti a escoller esta canción, que queres demostrar, que significa para ti? Quería facer algo totalmente diferente ao que fixen. Uxía é máis que iso e quero mostralo. Esta semana vou mostrar unha faceta que non coñecedes de min e vou dalo todo para poder chegar á final.